O Centro de Investigacións Mariñas e a Federación Galega de Confrarías van da man nun novo proxecto. Trátase da Investigación Ecosistémica 24, que busca afondar no punto de vista do marisqueo como unha actividade integrada no ecosistema. O marisqueo sempre se abordou dende a Consellería como unha actividade non só extractiva, sino de mantemento das condicións do medio no que están os mariscos. E, de feito, o oficio de mariscador inclúe non só esa extracción, sino tarefas de labrado, de rareo, de traslados, de limpezas de algas, que son parte do oficio cotián, das actividades cotiáns das persoas que se dedican ao marisqueo, non? Entonces este proxecto se achega desde ese punto de vista máis amplio. Esta nova acción estará financiada por Redemar, a rede entre o sector pesqueiro e organismos científicos galegos creada pola Xunta no 2022. Contempla 7 liñas de actuación que abarcan a bioloxía pesqueira, as patoloxías mediante o seguimento do estado de saúde das poboacións e a bioloxía reproductiva, estudando os ciclos reprodutores, tamaño de primeira maduración e estimación da fecundidade. Tamén queremos estudiar a relación entre o tamaño das femias e o número de ovos de cada posta. Sabemos que existe esa relación, pero necesitamos poñerlle números. Aumentando o tamaño de primeira captura desas femias, non só estamos influindo sobre os ingresos, porque hai unha relación entre o tamaño e os prezos en primeira venda nas lonxas, sino que estamos tamén influindo sobre a capacidade de regeneración, a capacidade de reproducción dos bancos marisqueiros. Ao ter femias máis grandes, poñen un maior número de ovos e iso debería facer que houbera máis recrutamento, máis crías, non? O estudo das especies acompañantes é outra das liñas de investigación. Faise co obxectivo de facilitar o seu seguimento, así como da biodiversidade en substratos duros e as características da costa. Moita desta fauna e flora pois nos indican problemas que pode haber no medio ou nos indican que o medio está perfectamente. Entonces é interesante estudiar esta fauna e dar ferramentas aos técnicos das cofradías para que tamén eles as podan estudiar. Hai outra actividade relacionada tamén coa fauna e a flora acompañante das especies explotadas, pero neste caso centrada nas especies que se explotan nos sustratos rochosos, especies que para a súa explotación requiren o raspado do sustrato rochoso. Estudiando a biodiversidade desas rochas, podemos xerar ferramentas que permitan a aplicación de boas prácticas no momento dese raspado. Tamén trata as fontes de información coa finalidade de armonizar e manter as bases de datos e aborda a transferencia de metodoloxías e ferramentas ao persoal técnico das confrarías e da administración. É un proxecto moi transversal, pero que tamén o marisqueo é moi transversal e está íntimamente ligado ao que lle pase ao medio. E é máis, non é só que estea íntimamente ligado, senón que a actividade marisqueira mantén as boas condicións do medio. Se deixamos de limpar, se deixamos de rarear, de trasladar ou incluso de labrar cando é necesario, que non sempre é necesario, pois entonces o medio cambiará e iso influirá na actividade marisqueira. Este Ecosistémica 24 ven continuar algunhas das liñas de investigación nas que traballa o CIMA dende hai anos. O proxecto estará vixente ata o ano 2026.